monte de Enviande, concello da Estrada, foi atopado onte pola tarde o cadáver dunha muller nova nun lugar de difícil acceso. O macabro achado foi realizado por 3 cazadores da zona que deron aviso inmediato á Garda Civil. Segundo fontes oficiais, a moza participou nun atraco á sucursal xunto a 2 homes que están sendo buscados pola Garda Civil. E xente ainda atemorizada, porque, en fin, realmente chavales e hai xente maior que tamén. Agora sí, que agora a xente, claro, colle medo. Xa ve usted. Salles adiantara que este crime foi, creo eu, un dos que máis nos sorprendeu a todo o equipo de redacción pola posta en escea, sobre todo, e porque desencadeou un traballo investigador de altísimo nivel. Para afondar con nos nesta postal nevada, damos ya a benvida a nosa forense, Berta Rodríguez. Que tal, Berta? Hola, boas noites. Pois mira, este caso vai ser moi interesante e pon en serio o compromiso a investigación médico-forense, é un reto para nós este tipo de casos. Un caso, ademais, que pasaron moitos anos polo medio e que nos vai a dar lugar a moitos contrastes co que son as investigacións actuais, non? Na nosa mesa tamén, por primeira vez, damos a benvida ao sarxento de homicidios, Rubén Penín. Que tal, Rubén? Como estamos? Moi ben, boas noites. Pídoche moi rapidamente un titular que nos englobe un pouco, que nos enmarque esta investigación. Sí, pois creo que unha morte por silencio sería bastante adecuada. Unha morte por silencio, 3 palabras claves sobre o caso que estamos a punto de abordar nesta mesa. Coñecémolo mellor e voltamos para falar del. 6 de xaneiro de 1994. Nun monte de Enviande no concello da Estrada, 3 cazadores plantanlle cara ao frío. A nevarada da noite anterior deixou o monte en silencio, branco, inmóvil, pero eles seguen adiante coa escopeta ao lombo, buscando os últimos coellos da tempada. Parece unha postal, ata que deixa de selo. No medio do campo, un deles ve 2 candelabros, 2 candeas colocadas con coidado, como marcando un punto exacto no monte. Un achado extraño, un aviso. Cando se achegan, quedan paralizados. Entre as luminarias aparece o rostro dunha muller. Está boca arriba, conxelada, coas mans sobre o abdome, descalza, e aínda así, perfectamente peiteada. Os homes confirman que está sen vida e botan a correr na busca da axuda. Esa imaxe non se esquece. A Garda Civil tarda en chegar. O lugar está afastado e a neve dificulta todo. Pero cando o forense e os axentes comezan a desenterrar o corpo, confírmase o peor. A rapaza foi tiroteada e ninguén sabe quen é. Non hai testemunhas, non hai pegadas na neve, non hai un nome ao que agarrarse. Só un disparo certeiro e 2 candeas coa mecha consumida, como se alguén quixese deixar unha mensaxe. Isto non foi accidental. Un asasino anda solto. Quen era esa muller? Como chegou a Atali? E por que alguén a deixou no monte así? Só a investigación poderá poñer cada peza no seu lugar. Estamos ante unha escea lúgubre e perfectamente planificada. Rubén, elexiron un lugar afastado, ideal para matar a alguén sen ser visto, non? Si, o certo é que é unha zona bastante illada, entón está alexada de poblacións, onde pudera pasar xente e demais. Entonces, pois, o feito de ademais de estar rodeada de neve, pois ainda dificultaba máis que alguén a poder atopar. Se non fora polos propios cazadores que aquel día iban de caza, pois fora máis difícil atopala. Sí, porque... De xeito, bueno, na recreación vemos un patrón. Subiron en tractor, é dicir, o único xeito que toparon de subir a comisión judicial foi en tractor porque había unhas lousas de pedra que coa neve pois eran máis resbaladizas e tuveron que subir nun tractor. Pensemos que este crime, ademais, se comete no ano 94, os móviles non nos coñecíamos e todas as dificultades comunicativas que hubo nese momento, non? Comentábanos, Rubén, Berta, o tema da neve, que tamén foi un punto positivo agora de conservar o cadáver, non? É un punto que ten unha ambivalencia. Por un lado é positivo no senso que o frío conserva o cadáver e favorece que non se destrúa de forma natural por os procesos evolutivos clásicos. Non obstante, tamén provoca, como neste caso, como xa veremos, un error na data da morte importante, que a non poder establecerla de forma máis fehaciente, tendo en conta a evolución dos fenómenos cadavéricos, pode causar error e servir de coartada
por exemplo, para os autores. O sea, ao principio parecía que levaba solamente unhas horas. Realmente atoparon o día 6 de xaneiro, pero a data da morte é o día 31 de decembro. Unha semana pasada. Pasou unha semana e, como vemos na recreación, o cadáver estaba como recén morto, o sea, a pel da vítima aínda brilaba, non? Damos conta a situación que tuvo a Comisión Judicial. A Comisión Judicial chegou ás 9 da noite, 9:10, era totalmente de noite, decir, non había lúa, non había nada, era todo escuro, e atopaste con as linternas da Guardia Civil, que son as únicas que subían por ali, con esas luces, atopaste con un cadáver que está perfectamente colocado, con as candeas, a sensación que tiñan era de que estaban incluso... E ademais un escenario como satánico, non? Esas candeas, esa rapaza coas mans cruzadas así encima do peito. Que foi o primeiro que pensaron os asentes cando chegaron ali e se encontraron con este percal? Bueno, os asentes a priori non podían establecer ninguna hipótesis de investigación, pero sí que era unha escena dantesca, canto menos. Bueno, entre a población xa empezaron a correr certos rumores sobre un posible ritual satánico ou algo relacionado con espiritismo e demais. Os titulares desa época falan de ritual satánico porque hai que ver como estaba ese cadáver, cas mans aquí, completamente peinada, arranxada, e cos dúas velas, non? Exactamente, e outras cousas que sorprendeu foi que levaba roupa cara, é dicir, levaba uns vaqueiros de unha marca, non vamos a dicila para non faber publicidade, pero naquelas empezaba a ver esa, unha camisa blanca bordada, esa roupa cara, decía, non, parece que pertenza ao mundo do crime, a ver se podía ser unha persoa secuestrada ou algo así, chegou a plantexar todo tipo. Por outro lado, a golpe de vista, non, a observar o corpo que habitualmente non monte que este xente que accidentalmente morre, ou ben de forma natural algúns saciás, non, que se desorientan, pero neste caso, pero non era o caso, por verdade? a situación de ritualismo fai pensar, pois eso, en artes esotéricas ou ben tamén en fetichismo, ou en todo caso unha simulación de outro tipo de delito. Fixo pensar en todo tipo de escenarios, dende logo fora do común. Imos a coñecer mellor esta escena do crimen que se encontraron os asentes e debullámola. 6 de xaneiro de 1994, tarde de Reis, a Estrada. 3 cazadores avanzan polo monte de Enviande. Baixo unha capa de neve na metade dunha postal invernal, avistan o corpo dunha moza. Desatas o medo. Os homes dan a volta, corren. Avisan alarmados, pero a Garda Civil tarda en chegar. O terreo é difícil e o lugar afastado. Ela estaba peso ao norte e cabezoso. Chámalle a atención que estaba embestida e ben peiteada, tamén descalza. É que pudo haberlo perdido a traela por aí polo medio deste bosque adiante, porque non creo que yo ao chegar aquí que lle tiraran co calzado. Pero hai un dato que os paraliza. Ten un orificio na sen, un disparo. O tal de movela, pois, botou sangre por un dos buratos pola parte da dereita e máis por un lado da nariz. As súas mans repousan sobre o peito colocadas con cuidado. Ao seu carón, 2 candeas, unha a cada lado dos sombreiros. Estaba moi ben posta, os brazos, as mans cruzadas, como se fuera nunha caixa. Os candelabros de lado deron unha impresión moi mala. Quen é esta moza? Quen a matou? E que significa esta escena preparada como un ritual? Nada parece casual nesta escena. Todo parece pensado.